hostia. Sí? Hola, sí, hola, sí. Moi boas tardes e resacosas tardes, donas e cabaleiros, e benvidos un ano máis o auténtico, o único, o mítico, o Tou e Po Rou e Tou! Pido un forte aplauso, donas e cabaleiros, para as raíñas e as damas do carnaval focense aquí presentes. Gústanos que venan, gústanos que estén aquí, gústanos que disfruten con nós. E pido tamén un forte aplauso para o señor alcalde que, como sempre, non está con nós. Como lle gusta o Antroido, donas e cabaleiros, que ben o pasa, como o disfruta. Parece ser que o Tou por Routou non é Antroido. Donas e cabaleiros, que ímos facer? Así está a morir. El sí que veo. El está aquí. Eu non o vou nombrar. Porque despois xa sabedes o que pasa. Eso sí, vou nos saludar. Compañeiros, amigos, de novo en política. De novo cambiando de partido. Non sei como se chama, mas el conócenos e disfruta do Tou po Rou Tou! E vamos a comenzar cantando para todos vos. Estas voces maravillosas, voces blancas, debe ser pola ginebra, voces angelicales, dicen os meus compañeiros. Para todos vos, a primeira das cancións. Esta é nosa, compuxémola unha noite de inverno das máis oscuras, daquela que me tentaba o ver morir a cesuras, por amor dunha rapaza máis festexeira que as floriñas que nacen
na primavera. Música, maestro! Vai por Abadín, faime caso a min. Ai, oh, vai por Abadín, ai, oh, faime caso a min. Gracias a todas e cabaleiros. Quero dicirvos tamén que as temos aquí a elas, as únicas, as exclusivas. Hoxe viñeron todas, pero solo están tres. Donas e cabaleiro. Eiros, perdona. As míticas, as exclusivas, pandereteiras da Xuela. Ahora vou ler a primeira das coplas chegadas á nosa relación. Copla amplia, copla grande, copla profunda. Vou ter que poñer unha voz aterciopelada, unha voz que ontes non tiña.
todo é verdade e todo é mentira. Depende co cristal con que se mira. Tou, po, rou, tou! Estas son as que me gustan a min, fanme pensar. A mí de vez en cando pásame cousas pola cabeza. Outros tenen cabeza. Eu non penso nombralo, Ben, donas e cabaleiros, con todos vos, o compañeiro, e sin embargo amigo, Don Jorge. Xa estamos no Antroido. Resucitou Don Carnal. Todo o mundo se disfraza, incluso algún animal. Hai nos que con unha goma enganchada nas orellas non os conoce seu pai nin o cura de Fendellas. Neste tempo de disfraces, de enchedoiras e pachangas, algún dos que nos gobernan traballan ás súas anchas. Que baile el pueblo, que baile! E eles enchendo na saca, papadores sinvergonzas que levantaron a banca, deixaron este país como un chaleco sin mangas, e non vai ninguén para a cárcel, naide devolvo diñeiro, xa non nos queda un cadelo para pagarlle o taberneiro. Pero, señores, por fin, estade todos tranquilos. Apareceu un rapaz con coleta e poucos quilos, que dice que van fuxir como a fuxen os espritos. Temblade, quinquis, temblade, vades arder como a demos. Ven aí o voso verdugo disfrazado de Podemos. Tou por routou. Gracias, donas e cabaleiros. Despois de moito tempo ausente, aínda que sempre estivo presente, volta o tou por routou, o compañeiro e, sin embargo, amigo, Don Marcos Fernández. É un placer estar hoxe aquí. Moitas gracias a todos por vir. O de Foz dame canguelo, tanta fachenda que asombra, cheo de caca de cadelo, ata Acia lles puxo alfombra. Deberon nos avisar, Casti apagou as farolas, moito millor que limpar e esconder as cacolas. Señores, a min dame mal, a oscuras a general, o pobo cheiño de merda, pero con centro comercial. Tou por routou. E que vos parece se ahora elas, as míticas, as únicas, nos cantan unha das moitas que tenen preparadas, pero só lles vamos deixar cantar unhas poucas? Con todos vos, as míticas e pandereteiras da Xuela.
Non sei se vos destes conta do fácil que virar a chaqueta, non? Dalle a volta a chaqueta e parece o mismo, pero non o é. Non o é. Igual que a estatua que lle fixeron ao Xico ali embaixo, que tampouco é. Non o é. Bueno, pois a vida é así. Un vira a chaqueta e non pasa absolutamente nada. Seguimos lendo tourroutadas. Di así. Esta é unha das cortas que me gustan a mí. Focegos, focegas, máis samba e menos traballar. Facede algo de proveito. Hai que proquear. Que din as estadísticas que somos en Galicia terceiros en vivenda vacía. Moito se construeu e de todo iso no pobo de pouco nos valeu. Pero non se consola quen non quere. As cousas malas sempre hai quen nos supere. Os nosos veciños barreirenses tenen vivendas a esgalla e nin regalando as cos periódicos os domingos se dan desfeito de tal morea de formigón e ladrillos. Focegos, focegas. Non chega coa xente de fora. Madrileños, andaluces, valencianos, o produto local sempre mola máis. Para encher os pisos baleiros hai que poñerse a ello. Fora anticonceptivos de todo tipo e máis alcohol e pitillos. Cunha boa chea a criatura está feita. E polos pequenos non preocuparse. La Junta e los Provida están por ello. Os cartos non son problema. Xa o di Rajoy. Va todo fieto en popa, a toda vela. 4 recortillos en diferido e a modo de simulación, zas en navallada. Unha reformiña laboral e ya tal. Pero xa todo pasou, como un mal sono nun conto de nenos. E di ver con maestría. Os que emigran non é por necesidade. Van a aprender idiomas, aventuras e demais. En fin, a procrear, que senón o comido polo servido é o pobre Castiñeira, que quere ser como Arribadeu. Pero non hai maneira. O censo non medra. Mais roce e cariño. E dadelle unha alegría ao noso próximo exalcalde. Tou, po, rou, tou! E cando todo parecía tranquilo, volta! Tamén hai unha nova, dones e cabaleiros. Non sei se vos acordades que o ano pasado tuéramos unha baixa importante por motivos, dicen que de saúde, outros dicen que a gaviota lle pesaba. Pero este ano voltou cunha voz potente, unha maravillosa voz, que hoxe non nos vai cantar porque antes parece que se encheu. Normal, por outra banda. Un forte aplauso para Olaya! E como a sempre, a nosa Paciña e a nosa Rebeca que están aquí intentando facer o que poden, porque xa sabemos como son, non salen os sábados, claro, entonces venen con moitos folgos. Donas e cabaleiros, Dona Paz e Dona Rebeca. E por suposto, o meu compañeiro e sin embargo amigo Jorge, o único membro visible de Unifoz, que vos vai ler ahora a seguinte copla. Sen joder non has que dar. Este ano deronnos que falar.
xa non lles queda máis que roubar. Agora sí, como a ti se che olvide pagar, a Hacienda e Montoro xa han de clavar. Tou por routou. É unha cousa. O noticias. O televisor xa é mellor non encender, que vendo o telexornal, ben te verei padecer. Pujol rouba millóns as galla, a veciña do lado o xabarín desfai a valla. Cando chega o inverno é noticia que faiga frío, anque que alerta laranxa o solucionan a cotío. E cando chega o verán, as máximas temperaturas en Ourense están. Agora sí, para a ledicia dos politicuchos, en verán o paro a descender. Non se deben acordar que en setembro volverá a ferver. Tou por routou. Moitas gracias, estimado público. Si estades incómodos os de atrás, podedes botarvos un pouquiño máis para diante, que aquí sí, hai sitio. Si salen algunhas das cabezas deste local, quedamos 3. Non burriedes, porque non o estou nombrando. Estades dicindo, que o diga. Sodes de verdad, Vaya público, máis informal. Vamos ser boas personas, home. Bien, cada un cambia de chaqueta cando quere, pero que problema hai? Vou probar outra, Pero mentras, vou vos deixar con Marcos, que vos vai ler algo que vos vai interesar. Domingo despois da misa. Vou pillar un colocón e probar sorte de paso a ver si cae un xamón. Non sei se onde vou quedar, na funcional ou no lar, ou na bolera, ou no acuario. Onde me haberá de tocar? Ou probarei no jamones, por se me toca a maleta. Pa 4 pesos que teño, é só unha papeleta. Enganchei cun coñecido e levoume pa o Pachán. Nen maleta, nen xamón. E aínda encima, sen un can. Tou por routou. Que tal esta, chavales? Xa é outro ritmo, non? Agora xa dices, coño, vamos. Tú que dices? Eu non sei. A mí séntame ben. Pantalón algo corto. Bueno, vou vos ler mentras me preparan aquí. Ben, joder. Non chefa. Cachas máis que vou acabar. Non che é fácil isto, Bueno, é unha proba de fogo que teño hoxe. Cambiar de chaqueta e ler poesías destas. Joder. Bolo, que saia o que Dios queira, Visita a Mariña Lucense un ilustre personaxe. Vivir acompañado da súa majestade. ¡Ay, qué nervos! ¡Ay, qué emoción! Montaremos un dispositivo para esta ocasión. Todo resultou unha farsa dun rapaz que se rodeaba de políticos de dereitas coas que se retrataba. Ata foi convidado á coronación do monarca. Neste país, o que vale é botarlle moita cara. Un rapaz moi repeinado revolucionou a todo un estado. Está claro que esta España xa non ten amaño. Tou, po, rou, tou! E despois desto, nunca te vi con esta pinta. Non sei quen é o asesor de imaxe, Pero bueno, o mellor para andar polo río, as troitas ali no Ouro, pode ser así. Isto, dona, se acabalei.
Pero vou vos deixar agora cunha nova cantiga das pandereteras da Subela, a ver se estes pícaros son capaces de amañarme dunha vez. Non o conseguiron en anos, non creo que hoxe o consigan. Donas e cabaleiros, as pandereteiras da Subela! Moitas gracias, donas e cabaleiros. Vexo vos, non sei, un pouco tristes, un pouco alicaídos. Foi que onte salistes? Non sei, noto así algunha cara, algunha cabeza, non sei, xente que non o está pasando ben. Eu, como vexedes, si queredes, cantamos vos unha a nosotros. Que vos parece? Mandáronnos unha aquí que parece ser que hai que cantar co son da saia da Carolina. Xa sabedes como somos nosotros. Dannos un reto, aceptámolo, desfacemos a canción e punto. Porque dadevos conta que non vamos a acertar unha, pero gustanos estes retos. A outros gustalle cambiar de partido. A nosotros gustanos estes retos. Somos así. Donas e cabaleiros, pa todos vos, bailaches castiñeira. Temos unha petición que facer. Dicen aquí as nenas si nos poden tocar as pandereteiras da Subela un pouquiño de bailache Carolina. Ora dicen tamén aquí que é un paso doble. Ora, vamos a ver, eu, o sea, a mí gustan os retos, sí, teño que dicir. Pero, vamos a ver, que? Un aplauso para as pandereteiras. A lo vai. Se acertamos dúas,
Aplaudide. E se non, silbade. Baile con cabezón, baile con cabezón, baile con cabezón, baila de castiñeira, baile sí señor. Castiñeira non baila porque está arriba da trona. Baila castiñeira, baila, que no todo se perdoa. Baila de castiñeira, baile sí señor, dime con qué bailache, baile con cabezón. Baile con cabezón, baile con cabezón, baila checa castiñeira, baile sí señor. O carnicero en coro, que todo fai ao revés. Pensa que a cultura é fútbol, que a educación un miser. Baila checa castiñeira, baile sí señor, dime con que bailache, baile con cabezón, baile con cabezón, baile con cabezón, baila checa castiñeira, baile sí señor. Cantalla da Loreniña, ten unha estrela pintada. Cando a Loreniña baila, o vas andada e o rabo. Baila checa castiñeira, baile sí señor, dime con que bailache, baile con cabezón, baile con cabezón, baile con cabezón, baila checa castiñeira, baile sí señor. Abrazo con el futuro, ten apetito na sombra. Parece que non ardidos, é como xogar a coma. Baila checa castiñeira, baile sí señor, dime con que bailache, baile con cabezón, baile con cabezón, baile con cabezón, baila checa castiñeira, baile sí señor. Tou, po, rou, tou! Parece ser que acertamos tres, non? Tres, máis ou menos. Ben, de novo con vostedes, don Marcos Talismán Fernández. Esta é bastante longa. Dixo Cancio Abal: ahora podemos gañar. Eu son a nova fronte ampla, a nova cultura política deste país. Barrede os afiliados díscolos, que cos meus unifocegos, que tantos lles dá carne que peixe, habemos gañar estas primarias a candidato local e borrar do noso pobo a casta toda, a 2 toroperadores locais tamén, que eu acabo de chegar a isto da política local. Val, sen pensar, a súa amada fixo caso e po ben do seu partido, dun plumazo, a metade do PSOE liscou para outro lado. A los pocos días, unha recua de unifocegos al PSOE se afilió. Ya estamos a pre otra vez. Y los unifocegos convencidos que non viñan do PSOE, todo es genial. Todo dame igual, xa que Cancio de excursión me vai levar. Foz, plataforma de futuro. Así se vai chamar o novo engendro da política local. Xa de postos, os de Unifoz, as siglas lles podían deixar, que pasaron 4 anos e seguimos igual. Cambian as persoas de sitio, pero o resultado é o mismo. Sorte a todo o arco político municipal, que logo son municipais. Non prometades moito, que o millor despois tócamos traballar. Menos portos deportivos. Prometede o que queirades, que o falar en época electoral non ten cancelas. A ver
quen esbardalla máis. Tou, porrou, tou, porrou, tou. Hai chaquetas que sentan como guantes. E hai guantes que non valen pa chaquetas. E hai algunhas que por moitas que poñemos nin de coña nos quedan ben. Pero bueno, a vida política é así de dura. Que lle imos facer? A cuestión non che a chaqueta. A cuestión é que os jerseis señan de cuello de pico para que nos sirvan. É unha cousa, non, en serio, o sea, hai nos que temos problemas co cerebro. Non miro pa naide. Non quero dicilo. Pero bueno, é así. Cuello amplio. Nunca poñemos cuellos vuelto. Claro, o sea, camisa aberta hasta aquí. Perfecto. Está ben, non? Eu que si me gustaría que oxastes, porque eu creo que o traxe xa mo van facer mañá cando saia isto por Radio Foz. Imagínome que xa me faceran o traxe. E agora, máis que nada, clavastesme un couso aquí que me está... Porque de verdad, Ben, ese. Ben, donas e cabaleiros, vou deixar con Jorge, que fala mellor que a min, aínda que sexa Dorifoz. Donas e cabaleiros, don Jorge. Din que Montoro fodeu a Monedero. Monedero amistou coa Lomama. A Lomama fai carpetas de parné mentras cree que o Ebro pasa por Granada. Din que as monxas evaden impostos, que o rei de Marrocos no mesmo anda, que Juan Carlos ten nova descendencia e Pepito na Suiza anda. Din que hai en Foz un rebelde con causa, cabeza grande das que nunca paran, que soña con ser alcalde sen camaradas para non facer nada agás ser un gran eu. Din que o turismo crea progreso e abundancia. Será por eso que nos invaden os bafles nas praias, os supermercados un por barba, e os vikingos parecen saídos da baraxa. Din que o turismo cultural baixou por esta banda. Ben o saben as turbas de Cangas, o baile de Benito, a praia dos Alemás e a falta de tangas. Viva Falciani, tou porrou tou. Castiñeira prometeu un porto novo para grandes iates de mafiosos. Prometer, prometeuno, pero eu ver non o vexo. As palabras levas o vento? Ai, Casti, eu xa non te creo. Veciños, veciñas, veñan a admirar o noso porto. É genial! Unha maqueta como a esa na vosa casa. Que emboladera! Eu, de parvo, merquei o barco e agora, cual chanquete moderno, chantareino nun leiro. Que penita pena que o alcalde non cumprira a promesa. Non ten palabra. En política, eso cheira que apesta. Tou, a de po, a enro, tou! De novo, don Marcos Fernández. Esta máis pequena. Eras un home a unha calva pegado. Eras unha careca superlativo. Érase un carretador impaciente. Érase unha ambición por destino. Érase un pueblo abandonado. Érase un alcalde cativo. Érase moita xente sen traballo. Érase un poder sen sentido.
Érase un salvador desmedido. Érase o partido da revancha, mandado por Pepito Grillo. Érase... Bo, marcho para Burela, e aí vos quedades. Tou porou, tou porou, tou. Unha nova cantiga das míticas, das únicas, das exclusivas. Pero antes, non vexo a Otilia. Estará lesionada? Non está. E tampouco falta a miña... Tamén falta a miña mãe Angelina e máis meu pai. Pero vamos a ver. Cando non te ven ver teu pai, nin tua mãe, aquí estámoslo facendo fatal, Isto... Hai que mirar isto, chavales. Mirar isto. Bueno, un recordo para eles. En outro sitio estarán. Posiblemente. Donas e cabaleiros, como vos dicía, as míticas, as únicas, as exclusivas, as tres pandereteiras da Subela. De novo un cambio de imaxe. Ainda non remataron, Están buscando que poñerme, están buscando que facerme, están buscando pa onde mandarme, non sei que partido me toca ahora. Un será. Temos un problema que queríamos facer un gorro, pero non hai tela suficiente. Temos aquí unha que nos acaba de chegar feita a medida, vai se quedar clavada. A ver. Parece feita por fiesta. A medida. No están gustos, de verdad. Está así que saca. Verás, pero
Vale, que a fixera así, Parece que este é miña. Parece que é a definitiva. Esta non a cambio. Díximo ano pasado. Que vos parece? Gusta vos esta? Eu síntome ben adaptado. Unha persona adaptada, que non é fácil, Se tú chegas e dices, no, teñome que adaptar. Dice, no, oh carallo, macho, adaptarse. Pois eu adapto-me a esta chaqueta. Chaqueta feita á medida, dixemos, non, Jorge? Como se a fixera eu. Non, de verdad. Unha cousa interesante. E xa que estamos así, vou vos ler outra copla, que vos parece? Sí, vou coller a ver se a topo. E con esta chaqueta non podía ler outra que esta. Dun viaxe fala. Rides vos como se pouca. Joder, por non levamos feito viaxes polo mundo. Un pouco máis. Como sodes? Bueno, fala de cus focegos. Cus. Traduzo pos non iniciados. Cus con C. Culos en alemán. Agora temos gracias palleras. Está ben. Vamos falar de cus. Cus focegos. O capitán cagaría polos fiordos noruegos. Non hai porto no Atlántico para os cus dos focegos. Na busca dun muelle refuxio onde aillar os peidos, un novo prestixe en Europa cheo de cus focegos. A contaminación que non para, varios días enfermos. A brisa do mar atufa, eche dos cus dos focegos. Un cargamento de vellos, afirman os ministros noruegos. Non pode ser cousa da idade o mal dos cus dos focegos. Continúa. Que hai explosións de noite, que o mexelón non está fresco, que é cousa dos furtivos, a cheirume dos cus focegos. Volver a foz non é a solución. Que van decir os nosos netos? Que o exdelegado de pesca non coida os cus dos focegos. A dieta do cagarría necesita exercicio aeito e na próxima excursión tapade os cus focegos. Chou, e po, e rou, chou! Non sei se lle deixa a chaqueta ao noso próximo copleiro. Tamén lle quedaba ben cando era novo. Con todos vos, Jorge. A Gómez votou no Sánchez, Besteiro votou a Vázquez, a Sisto votou no Val e Cancio entrou para facer nada. Danme penos de Unifoz, que creron no de Fazouro, pensaron que iban por Foz e votaron no Río Ouro. Fuche de pesca delegado e dimitiche por ter prevaricado. E agora dices que non te presentas por vicio, senón por vocación de servicio. Se foras dar clase arriba de eu, ganabas tú e ganaba eu. Pero terían os alumnos sorte se non volveran a ver. Fun a Roma, fun a Francia e ata fun a Florencia. E na prensa a foto sempre era para buscar o voto.
cabeza, cabeciña, cabezona. Por moitas chaquetas que vistas, por moitas chaquetas que poñas, nunca vas poder tapar todas as túas vergoñas. Tou por routou. Vamos a outra, casi do mismo tema. Que raro, sí. Jorge, isto é monotemático. Plataforma de futuro, vai a apuro. Pepito andando con xatos e con cachenas a ratos. Xa Chulapona dicía que de política non sabía, que fora gañar o pan á fábrica de San Ciprián. Pero si te xuntas cos da casta, terás traballo hasta decir basta. A porta xiratoria que puxeche no hotel, utilizáchela fora neste país, neste Babel. E agora, que co gado te metiche nun apuro, ves dar a paliza con plataforma de futuro. Pepito, tou hasta os collós de verte polas eleccións. Tou por routou. ¡Vivan as fochancas! Repito, ¡vivan as fochancas! ¡Que vivan as fochancas! A verdade é que coreades calquera cousa. É increíble, man. Como van vivir as fochancas? Vivan as fochancas. Algúns andan a queixarse do estado das nosas estradas. Eu non entendo nada. Se están mellor que amañadas. Agora pasamos os días a esquivar as fochancas. Non hai deporte máis divertido, moito mellor que a petanca. Se nos tapan os buracos, con que nos imos divertir? O primeiro que perda unha roda, del moito nos imos rir. Opoñémonos ao bacheado e máis ao arranxo integral. As estradas agora mesmo están fenomenal. ¡Vivan as fochancas! ¡Vivan as fochancas! ¡Vivan as fochancas! Tou, apo, rou, tou! Eran máis primos que irmáns, máis pillos que intelixentes, ególatras, ambiciosos, co poder sempre na mente. Eran moi aficionados ao entroido e as viaxes. Non sei se foron a Andorra, pero cambiaron de traxe. Deixaron coa boca aberta a parte do electorado. Non agardaban en foz un divorcio tan soado. Agora tiranse os trastes, venden o mesmo programa, pero que ninguén se extrañe se acaban xuntos na cama. Xa veremos o que pasa na campaña electoral. Todo é posible, señores, todo ano é carnaval. Tou por routou. Esta é máis sencilla, moi sencilla. Circular na Mariña que difícil é. Nas nosas estradas non hai que facer. Fochancas a eito e baches tamén. Ai, pobre de nós, que nos vai valer? Mais tade tranquilos, xa todo vai ben. A brigada de estradas ponse a traballar, tapando furados, botando gravilla, e o día seguinte a fochanca volve a estar. Señora ministra, non nos tome o pelo, que xa estamos fartos de tanto cachondeo. Amaña as estradas con xeito, e senón, vaia a paseo. Tou. Estamos dando conta que collimos o ritmo e que vamos ahora, Dios, como si nos dopáramos, estamos ras. E ora, veña seguido. É que non sabíamos que tiñamos tantas, Eu iba despaciño, falaba de miña mãe, falaba de meu pai, incluso falei de Otilia, iba a nombrarlo e non o nombrei, o sea, cousas que suelo facer, non? Dixen, pero bueno, e dixeron aquí, hai que darlle caña que temos moitas. Pois veña, vamos aló.
Esta dice así: prometiches 1500 amarres, prometiches 6 salas de cine, prometiches locais comerciales, e neas, o máis grande que fixeche foi o camión dos carnavais. Ai, que dolor! Se che vai a farmacéutica, quen che vai a receta? Dragaches un par de días, pensaches que deixabas lista a ría, e se segue chegando a area ata a punta da arnela. Foise cho doutor, ai, que dolor! Se che vai a farmacéutica, quen che vai a receta? Cambiastes de sitio a sede, e vade ao bar de Reme. Cando chego o cabezón, iredes onde o chinchón. Foise cho doutor, ai, que dolor! Se che vai a farmacéutica, quen che vai a receta? Moléstanche os domingueros comendo no Prado de Ramos. Será porque os molineros tes que comerlles os rabos. Foise cho doutor, ai, que dolor! Se che vai a farmacéutica, quen che vai a receta? Temos un pirómano en Foz que anda queimando no lixo. Seguro que non é do Unifoz, porque eles están a topixo. Foise cho doutor, ai, que dolor! Se che vai a farmacéutica, quen che vai a receta? En 4 anos nada máis fixeches. Bueno, cobraches. Un pouco te apijotaches e os impostos aumentaches. E a nós só nos queda esta copla que cantarche. Fuche tú, o que a subir os impostos. Fuche tú, que la levas a depuradora no cu. Ben se nota. Trou, po, rou, trou! O santo cheo de plástico, as rúas de caca de can. Benvidos todos a Foz, perla da Mariña Central. Gastar unha che de cartos, pasar frío e bailar mal, tocar un chiflo molesto a sen xeito en carnaval. Cancio e Colás no PSOE. Entrou en magnífica treta. O can de Pepito non roe nen os osos da costilleta. Os hotéis están rabeando, os do camping a roñar, porque andan os caravanistas dormindo á beira do mar. Un turismo sofisticado que temos que reivindicar. As enchentas no Prado de Ramos, vendo as burras vellas roncar. E se o día menos pensado se che para o corazón, irás ao hospital de Burela, un lugar que sen problema che fan a autopsia de contado dentro dun barracón. Tou por routou. Tivemos letreiro, tivemos ñandú. A fonte do coño, que habías deixar tú? Ai, Javier Jorge, que chorro nos bota. Ai, Javier Jorge, que cousa preciosa. No medio da praza, sen contemplación, que fonte chantaches, é de admiración. Puxeches os bancos para mirar para ela. Faltaron farolas, e foi unha pena. Pois unha obra de tal dimensión debe contar sempre con iluminación. Ata o zapateiro quedou admirado. Cambiou a fachada pa non estar desentoado. A ver, meu Toñiño, a ver ti que faz, pa con este monumento poder colaborar. Polo de agora, atina o aparcar
que non tes espazo nin pa maniobrar. Tou porrou, tou porrou, tou. Sí, señor, donas e cabaleiros, ali donde eu vivo puxeron todos os bancos, só falta o BBV. Tamén o podían poñer. Un máis, que? Pois poñémolo aquí, o BBV. Total. En cambio, as fontes guapas. Unhas fontes guapas, todo hai que dicir. A ti gusta, María José? Chulas, como queiman. Vou ler. Son problemas da edade. Esta dice así: ai Pepiño, adiós, ai Pepiño, adiós, ai con cancio que ben te levabas, que pasou redios, deixaste... Bueno, é que solo rima hasta aí, entonces ahora... Bueno, pero vámonos facer así. Facémolo, isto é fácil. Eu digo outra vez, ai Pepiño, adiós, tal, e pos outro parrafeamos. Tamén está ben, ou? Entonces, repito. Ai Pepiño, adiós, ai Pepiño, adiós, ai con cancio que ben te levabas, que pasou redios, deixad atrás esas caralladas, que reine de novo o amor, reconciliarse é o mellor. Ai Pepe, que este incidente creouno o noso presidente. Ai Pepe, mellor non te quentes, que hai que ter paciencia cos disidentes. Ai Pepiño, adiós, ai Pepiño, adiós, ai Pepiño, por Dios non te vayas. Cambia de opinión, cambia de opinión, que che prometemos unha praza, xefe nunha fundación ou ben na diputación. Ai, pero iso xo ten. Tou, porrou, tou! Estamos acabando, donas e cabaleiros. Tedes fame, Si, hai algún que si. E sin nombralo en toda a noite. Estame costando. Jorge, por favor. Animalario electoral. Non son 3 que son 4 os que se presentan en Foz. Todos queren ser alcaldes, ningún un pobo mellor. Á sombra dun castiñeiro aparece o grande Sisto. Pepito non se presenta, porque Pepito é moi listo. Un año para o matadoiro nunha furgoneta Gestapo. Os votos rouballos a Cancio, que é do que se trata. Non hai Deus que coñeza a candidata do Bloque, e se ninguén sabe dela, tampouco hai quen lle vote. Os raposos do partido desta vez non dan a cara. Que se presente Lorena, porque non van sacar nada. Un axente de viaxes de candidato socialista, desta vez vai no PSOE, non o queren noutra lista. O programa de Xaime Cancio véndese a precio de balde, porque a ele só lle importalle ser alcalde. O Partido Popular desta vez vai sobrado, cumpriu o seu programa e volve o ramallado. Temos iates no muelle, o pobo limpo e aseado, e tamén temos a Sá, o rei do asfaltado. A pesar da variedade, eu desta vez non voto, que voten os que chupan que eu vivo do meu traballo. Tamén estivo en Foz.
Chegou a Foz no verán, viña nun coche tintado, outro madrileño máis que estivo no muelle parado. Tomou algo no lar, estaba ben acompañado, rían os ricos de Foz, as bromas ao empresario. Grandes negocios propuña, con varios quedou citado, todos ían ser ricos tras pagar o acordado. Foron 4 gin tonis, un tras outro tomados, el non pagou ningún, estaba, como non, invitado. O pequeno Nicolás tamén estivo en Foz negociando. Os amigos non falan del. Algún tamén foi timado. Joder. Sí, leo moito tempo, mas xa tuvera antes, aquí neste... Sabede todos agora que en Foz hai máis dun estafado. Negocios con Nicolás, negocios do empresariado. Tou, po, rou, tou! Esta cor que me están poniendo ahora... Sí, vai a parar, non te vamos a facer unha delas. Vai a facer, non é? Eu creo que esa vai ser definitiva. Mira, mira que... Seguro que hace. ¿Ves? Como al final sí se puede, sí se puede. Poderase, chavales. Védelo aí. O problema vai ser a coleta, compañeros. Como teña que deixar a coleta, tío. Eso ya... Bueno, el é máis eu, o sea... O tempo das coletas é chegado. Ben, vamos facer unha pequena reivindicación para que esta festa da palabra, esta festa da elegancia, esta festa do saber estar, esta festa do glamour, queremos que continue. Nosotros escribimos unha copla. Vai vola ler Marcos Fernández. Esta copla que fixemos é para os que estades aí. É moi bonito rirse, pero tamén hai que escribir. Escribide o que falades, os buzós están nos bares. Moita crítica perdida, ben podedes compartila. Mira que non haberá temas, con Podemos, Nicolás, os sobres e demais. Ben facedes unha copla pa alegrar este compás. Moito galego, moita libertad, moita demagoxia, ponte a criticar, para que non digan que isto finou, berrade forte con nós. Pou, po, rou, pou! Ben, damas e cabaleiros, isto chega ao seu remate final. E que millor que dedicarlle unha canción a un personaxe do que non falamos en todo este espectáculo. Temos un pequeno tema preparado. Deunos moito que facer. Tomamos un café no acuario e outro na funcional e fixemos esta canción. O sea que o traballo ben o merece. Pa todas e pa todos vos, un tema que se titula un temazo que se titula Vira chaquetas. Jaime Cacio vai se presentar a estas eleccións municipais. Funches do PP, do Sol a CNG, o Munifo fixecho paripé. Eu son o mellor, a única opción. Non teño partido nin color. Non
municipais. Vai se presentar a estas eleccións municipais. Fuche do PP, do PSOE da CNG, con Unifor fixecho parité. Eu son o mellor, a única opción. Eu non teño partido nin color. Non jodas máis, alegre cabezón, e busca un partido en condición. Eu son o millón, a única opción. Eu non teño partido nin color. Repetimos, Jaime Cancio vai se presentar a estas eleccións municipais. Eu son o millón, a única opción. Gracias, donas e cabaleiros. Non puder insistir toda a noite sin dicilo. Aí está, coa súa imensa encima dos ombros, donas e cabaleiros, don Xaime Cancio, que nos represente. Creo que vou acabar sendo o seu xefe de campaña. Con a leche. O problema é que non acerta unha, macho. Non acerta unha e vai me facer jefe de campaña. A ver se é verdad, porque ese seguro que non sale. Donas e cabaleiros, así remata un ano máis o auténtico, o único, o mítico Todos